Ola, bo día a todas e a todos. Hoxe imos comezar unha serie de vídeos que repasan algúns dos contidos máis importantes que traballamos durante o primeiro e o segundo trimestre. Imos falar neste vídeo, ou mellor dito, en tres pequenos vídeos sobre os xéneros literarios, a narrativa, a lírica e a dramática. En canto aos xéneros literarios, partíamos da idea do que é literatura. A literatura, se vos lembrades, decíamos que era unha manifestación artística que moitísimas veces aparece por escrito, é dicir, nos lemos contos, lemos poemas, pero outras veces tamén aparece de maneira oral, nos contos de tradición oral que nos poden contar os nosos pais, os nosos avós, tamén incluso cando escoitamos un poema recitado, ou tamén, e non nos esquezamos disto, cando escoitamos unha canción, porque as cancións, como dixemos moitas veces, son poemas. Despois, tamén podemos ver literatura. Por qué? Porque se nos imos ao teatro ver unha peza de teatro, estaremos vendo unha representación dramática. Para que servía a literatura? Non vos vou contar neste vídeo aquilo do que falamos na aula de que a literatura serve para facer espaguetis, pero sobre todo temos que lembrarnos de que a literatura, ademais de entreternos, tamén nos axuda a saber. Moitos de nós sabemos moito sobre a Guerra Mundial, a Primeira Guerra Mundial ou sobre todo sobre a Segunda Guerra Mundial, porque o lemos en libros, porque o vemos en películas. Entón, o arte é ese mecanismo de aprendizaxe que temos dunha maneira máis entretida, distinto pois, ao ler un libro de texto de historia. Entón, a literatura, ademais de entreternos, igual que o cine, igual que a música, axúdanos a coñecer cousas. E lembrade, as persoas que teñen coñecementos, as persoas que saben do seu pasado, do pasado do mundo, teñen menos posibilidades de cometer erros. Todos decíades na clase que, con todo o que sabedes polo cine, por exemplo, da Segunda Guerra Mundial, vos sodes persoas que non queren que se produzan guerras no mundo. Entón, como decimos, a literatura, o arte, o cine, axudan a que nos eduquemos. E relacionado co cine, tamén falábamos en clase, ou incluso coa música, de que sabemos o que é un xénero. Neste caso falaremos dos xéneros literarios, pero o xénero no cine é aquel que nos fai pensar en que unha novela policíaca, unha novela de fantasía, unha novela de terror, teñen unhas determinadas características, igual que as películas policíacas, as de guerra, as de fantasía, as de terror. Ademais disto, que se refire sobre todo ao contido, a forma, todos en clase sabíamos diferenciar o que era unha canción pop, dunha canción rock, dunha canción de reggaetón, dun trap, dun rap, sí? Tiñámoslo moi claro. Pois o mesmo que pasa na música a nivel formal, pasa tamén na literatura. Neste pequeno corte de vídeo primeiro, imos falar da narrativa. Lembramos que a narrativa, que era un dos tres xéneros máis amplos, principais, sí, se caracterizaba porque había unha voz narradora, un narrador, que nos ia contando unha serie de feitos que lle acontecían a uns determinados personaxes. Lembrad aquilo que falamos do narrador omnisciente, aquel que era capaz de ver dentro das nosas cabezas e contarnos o que pensan os personaxes. Lembrade daquel día que estaba subido naquela cadeira e vos todos e todas cos olliños pechados, sí? Entón, narrador omnisciente, o que sabe o que pasa dentro da cabeza dos personaxes, e o narrador personaxe ou testemunha, que é aquel, bueno, pues que é un máis dos personaxes que aparecen na novela, pero que non sabe o que pensan os demais, non funciona como un deus. Entón, narrador, personaxes, temos un determinado tempo e un determinado espazo. A narrativa pode falarnos de cousas do futuro, como a narrativa de ficción, ou de cousas do pasado, como a narrativa histórica. E todas estas cousiñas aparecen nun espazo que pode ser real ou que pode ser imaginario. E despois, a nivel da forma, a narrativa tiña o conto, a novela, a lenda e a fábula. O conto, breve. A novela, máis longo. A lenda, feitos do pasado, en moitos casos míticos. E a fábula, cando estaba protagonizada por animais,
e o final era moralizante, é dicir, un contiño protagonizado por animais que nos pretende ensinar algo. E ata aquí esta primeira parte.